La mayoría absoluta conformada por el Partido Socialista y el Partido Popular ya se ha notado en la sesión ordinaria del Pleno de Carballiño, aprobando una modificación de crédito de más de 400.000 euros. La mayor parte de estos irán destinados para subvenciones directas a ONGs y asociaciones, y una moción de tres de los populares para impulsar un centro de interpretación termal y ver la posibilidad de crear pozas en las orillas del Arenteiro. PSOE y PP defendieron su pacto en un debate tenso y con enfrentamientos directos a raíz de la intervención de Pachi Vázquez, que instó a Fumega a dimitir y facilitar un gobierno de centro-izquierda con el resto de los socialistas, su formación y el BNG. E a única maneira, e aproveitando que a moción o que pide é desbloquear unha situación que estaba totalmente bloqueada e que era moi negativa por veciños, é unha aposta decidida por desbloquear. Unha aposta basada no traballo, na ilusión, no Carballiño, no Carballiño e no Carballiño. É un acordo programático local. Desde o punto de vista ideolóxico, evidentemente, as diferencias son notorias e claras. Nos sentímonos e somos profundamente socialistas, me imagino que eles serán profundamente populares, e eso está bastante claro. Buscamos con este pacto, pois eso, aprobar uns orzamentos, traballo. Xa lle digo, ao mellor nos equivocamos co tempo, o tempo dará, dentro de 2, 3 anos podemos falar e dicir: "Pois mira, valeu pa algo, non valeu pa nada". Nós temos unha idea que pode ser boa ou equivocada. Vamos a levar pa diante. Ha sido la sesión previa a la extraordinaria solicitada por Espazo Común para proponer una moción de censura que desbarató el pacto PP y PSOE. Aún seguía hablando Pachi Vázquez fuera del tiempo establecido cuando PSOE y PP alzaron la mano en contra de su propuesta. Hoxe ou mañá, cando se consolide isto, para min, vos e vos non me preocupades nada. A mí preocupame que lle vai pasar ao Carballiño. Vos ides estar pouco tempo, Pepe, Elvira, pero vos ides quedar na historia do Carballiño. Ides quedar na historia do PP. Ides ser os que, podendo ter a alcaldía, decidichedes ser os monaguillos do PSOE. E nos hai unha cousa: non gobernaremos ou gobernaremos, pero imos salir á calle e imos mirar os ollos aos que nos votaron dicindo: "Fixemos o que pudemos". E Paco, ti, como sempre, meto teu con día. Ti amarra dous aniños, inda que te voten do partido, xubílate, e pois os que estades aquí, se queda alguén do Partido Socialista, vos o que lle pase ao Partido Socialista despois, pa vos eso tampouco vos importa, terra queimada. El secretario general del PSdeG, José Ramón Gómez Besteiro, ha confirmado que la formación abrirá expedientes a los concejales socialistas do Carballiño. Recordó que este acuerdo no contaba con la autorización de la dirección del partido. Ha dicho que esta postura es compartida también por la dirección provincial y la federal. Además, no lo compara en absoluto con la situación que se abre de diálogo en Ourense.